Ola, sou Iria, técnica de turismo de C, e veño aquí en representación do meu concello natal para demostrar que temos unha identidade propia máis alá do sector servizos e poñer en valor os nosos recursos tanto tanxibles como intanxibles. Hoxe tiven o privilexio de poder facer a miña labor rodeada de máis compañeiras técnicas de turismo, mulleres con postos importantes no mundo turístico e decisivos, buscando ese turismo cultural, ese movimento que fai dun lugar un sitio único que visitar e que pode proporcionar unha experiencia irrepetible. Na mesa de hoxe, pois tiven o privilexio de poder contar que é o meu pobo máis alá do sector servizos e poñer en valor os recursos naturais como a ría de Lires, o patrimonio intanxible como pode ser as lendas de Santiago Apóstol pola Meixenda, a posta en valor tamén do ceo nocturno a través das rutas polo Monte de Vanle. Tamén ten unha aportación superimportante ao camiño que é toda a xenda cultural que propón ao largo do ano e que leva a desestacionalizar o fluxo do turismo. É certo que cada un nos especializamos no noso ámbito de traballo, na nosa perspectiva turística, e oportunidades como esta permítenos poder poñer en común todas esas perspectivas para sacar pois algo en limpo, en verdad, non? Porque a teoría está moi ben, pero trátase de facer proxectos reais, non? E accións que existan na realidade e que leven a obxectivos reais.